Os exipcios inventaron o libro coa descoberta do papiro, aínda que ata a aparición da imprenta non se generalizou o seu uso. O Antigo Exipto foi unha civilización que soubo aproveitar as terras fértiles á beira do río Nilo, desenvolveu a agricultura, programou grandes obras públicas e asinou o primeiro tratado de paz. Non foi unha civilización conquistadora. Quizáis por iso durou 2500 ou 3000 anos. Antonio Reigosa recupera contos populares do Antigo Exipto no volume Os Dous Irmáns. Falamos del no Clube de Lectura de Radio Fene Radiofusión. Acompáñanos Esther Val, bo día. Bo día a todos. Andrés C.M. Ribeira, bo día. Hola, bo día, que tal? E Antonio Reigosa, bo día. Moi bo día, hola. No Antigo Exipto, Antonio, a aprendizaxe da escritura considerábase sagrada. Por qué? Bueno, en primeiro lugar, deixame agradecervos que recuperedes un libro que xa ten uns anos publicado, co que recordo que disfrutei moitísimo preparando, escollendo os textos, preparando logo a versión en galego, por fin publicando. E eu falo de memoria, pero eu creo que é do 2008 xa a edición deste libro. Bueno, claro, estamos falando dunha cultura que con respecto a nós parece antiquísima, en realidade é a fonte da civilización que nós coñecemos, da civilización occidental, con todas as influencias e cribas que consideremos, pero que está claro e evidente que lle daban importancia á cultura e á conservación da cultura, da conservación escrita da cultura. Creo recordar que no prólogo dese libro falo das farmacias da alma, é dicir, das bibliotecas que gardan o saber impreso, codificado para as generacións futuras. E, evidentemente, esa cultura é a orixe da civilización occidental. O galego, antes da túa publicación, Antonio, non contaba con ningunha outra sobre o tema dos contos exipcios, non? Cando e como xurde a idea de acercar estes contos ao galego? E tes constancia de que houbo outras obras posteriores á túa con esta temática? Pois non, creo que é a primeira, que sigue sendo a primeira en galego, porque o fixen eu. Fundamentalmente eu empecé a descubrir a literatura popular de Exipto a través do estudo da literatura popular galega e dos traballos necesarios para conectala cos catálogos internacionais. Dentro dos catálogos internacionais, normalmente, os ben feitos, hai un apartado que é unha comparativa coa circulación dese tema na literatura escrita ou na literatura culta. En determinados temas, sobre todo nos chamados contos maravillosos, aparecía con frecuencia a referencia xustamente a determinados papiros do mundo exipcio que se publicaran aquí ou acolá. Por tanto, era unha das fontes da literatura, máis concretamente do conto maravilloso popular tradicional. A curiosidade despois foi achegarse á bibliografía existente e a decatarme de que en galego aínda non tiñamos nin siquiera unha antoloxía dos contos populares do Antigo Exipto. Que pensas que teñen en común a literatura para os antigos exipcios e para nós hoxe en día? Pois pode parecer moi simple o que vou dicir, pero se fai falta explico. Seguimos tendo as mesmas preocupacións e a literatura non deixa de ser o lugar ou un dos lugares onde se expresan as preocupacións humanas básicas, de onde vimos, quen somos, a onde imos, que hai máis alá, que hai despois da morte. Pois é responder a esas preguntas con desde unha creatividade literaria e, sobre todo, que eso probablemente o imos perdendo, polo menos no mundo occidental, conectado ao sobrenatural, é dicir, conectado ao mundo dos deuses, que en teoría son os que máis ou menos nas sociedades tradicionais poden rexer
a vida humana, non? Nese sentido somos idénticos, non cambiou nada. Nós teremos Maseratis ou Ferraris, eles tiñan outro tipo de vehículos, pero no esencial seguimos sendo individuos que nos preguntamos toda a nosa vida de onde vimos, quen somos e a onde imos, que vai pasar despois da morte. Falaba eu na introdución desta conversa de que a civilización do Antigo Exipto se mantivo ao longo de 2500 anos, un período de tempo prolongado fronte, por exemplo, aos 800 da Grecia clásica ou aos 400 ou 500 de Roma. A que atribúes ti, Antonio, esa longevidade do Antigo Exipto? Bueno, primeiro debemos decir que do mundo do Exipto antigo coñecemos bastante máis do que coñecemos de outras culturas africanas ou asiáticas. É dicir, que temos un coñecemento profundo, pero aínda así ese longuísimo período do que chamamos o Exipto antigo non foi homoxéneo, non foi constante, tivo altibaixos. O propio Exipto foi conquistado por xentes alleas aos ocupantes anteriores do territorio. En definitiva, en cambio, nas culturas, digamos, máis próximas no tempo, como pode ser Grecia ou Roma, temos un coñecemento moito máis detallado é dicir, distinguimos, case non nos acordamos do mundo cartaxinés, e o mundo cartaxinés estuvo cuestionando o poder de Roma e ao revés durante moitos séculos. Ou non parece que non temos en conta digamos, as culturas centro-indo-europeas e estiveron cuestionando o mundo romano durante moitos séculos. Por tanto, a duración no tempo eu creo que non é tan, digamos, un valor como algo único, duradeiro no tempo, senón como que é o noso referente de 3000 anos antes do que nós seguimos considerando Grecia e, sobre todo, Roma, a nosa cultura de orixe, non? En todos os sentidos. Pensas, Antonio, que a maldade, a envexa, a codicia, a ambición siguen sendo elementos principais dos contos populares de calquera país? Pero non só iso. Quero dicir, frente a eses, chamémosles, valores negativos, están os positivos, non? Eu aínda non hai nada, eu creo que menos de 10 días, revisei un conto que nos contara un home da Pontenova, Ángel Rivas Veiga, un conto fantástico, con orixes antiquísimas, que conta, bueno, hai varios títulos, pero en todo caso conta a historia duns irmáns que son, digamos, afastados da súa vida e da súa familia, pero que teñen a particularidade de ter unha estrela dourada na fronte, non? Isto sería complexo e longo e seguramente a audiencia tampouco ten por que entrar por aí, non? Pero este tipo de relatos responden a unha estrutura que parte dunha carencia e da ilusión por superar, por sobrevivir a esas carencias e logo que, digamos, pelexando, combatendo, superando cos auxilios necesarios, podes chegar a un final feliz. Ese é o ensino. Que pasa polo camiño? Pois sí, que hai malvados, que hai inimigos da bondade, da boa intención do xénero humano, pero afortunadamente este tipo de contos, igual que os do Antigo Exipto e os que se transmitiron ao mundo occidental, e que vos digo que nós recollemos a finais dos 90 na Pontenova, esforzanse por demostrarnos que existe a maldade, existen os malos, existen as carencias, existe a fame, existe a miseria, pero que a vontade humana está para superar todo eso e chegar, e daí, claro, son contos, non sempre a vida te leva a un final feliz, non? Pero no conto, chegase a un final feliz. Eso é a mellor vitamina, é a mellor vacina, o
a cura perfecta para este COVID-19 ou para calquera outra cousa, poder crer en que o final vai ser feliz. E no fondo todos pensamos, a pesar de que estamos vivindo toda esa guerra mediática de bulos, de rumores, de confrontación, eu creo que ata os malos, os que nós consideramos malos, están desexando que chegamos a un final feliz. Por que pensas ti que a literatura ou os libros tiñan tanta importancia no Antigo Exipto? Porque tiñan conciencia de duración no tempo. Isto forma un pouco un parte moito do ego humano, non? Creemos que somos, bueno, isto, se revisamos as nosas vidas, máis ou menos pensamos que a xeración anterior e a máis anterior, os nosos avós, etcétera, moito cariño, todo o que queiramos, pero sempre pensamos que estábamos por riba deles en coñecementos, en saber, en ciencia, en tecnoloxía. De feito, non é que o pensáramos nós, é que non lo decía digamos, a escola e tamén o afán de supervivencia. Os problemas que che transmitiron as generacións pasadas, non? Os exicios tiñan esa vontade de trascender no tempo, de pasar á historia. Incluso, seguramente a tiñan de ser perpetuos, de conformar a civilización perfecta, eterna, ideal, que nunca ninguén superara. Bueno, a historia demostra que eso está ben, pero é unha utopía, que de momento non demos chegado a ese estado de perfección, e probablemente está ben que non nos pase, pero eles eran conscientes de que eran moi superiores, de que tiñan uns coñecementos técnicos científicos moi superiores aos do entorno que eles dominaran por outra parte, hai que terlo en conta, domináranos bélicamente, quero dicir, non é que os convenceran intelectualmente. Entonces, eu creo que hai matices que debemos ter sempre moi en conta, ese afán de estar eternamente, bueno, en definitiva, e perdonádeme a comparación, as religións buscan eso, non? Buscan vendernos a eternidade absoluta e que pode ser unha consolación para os crentes, e está ben, pero sabemos que non existen máis que o transcorrer do tempo e as circunstancias e os dinosauros e os covis que poden cambiálo todo cando ninguén o tiña previsto. Ademais dese afán, os antigos exicios tamén tiñan un elevado nivel de autoestima como pobo. Polo menos, iso despréndese dun dos contos onde se di que os exipcios que son os máis agudos, non? Sí, é certo, sí. Evidentemente, ese relato cheganos do mundo exipcio, non? Non nos pode chegar dun adversario. É certo, bueno, forma parte da condición humana considerar que un está integrado nunha cultura superior, que, bueno, isto levaríanos a debates como os dos localismos míseros que podemos padecer todos os días, non? Pero esa autoestima elevada dos povos ou das cidades vai sempre asociada a un nivel económico de certo benestar. Eu creo que vai asociado a un nivel económico, pero tamén, sobre todo, a un poderío bélico. Desgraciadamente, si miramos a evolución das culturas que coñecemos, aínda non superamos esa fase. Agora dice que as guerras son económicas, bueno, dinse moitas cousas, non? Pero na práctica o poderío americano o suposto poderío americano susténtase no a superioridade bélica. Igual que se di que China vai, bueno, neste momento, non? Que pode superar ao mundo occidental pola súa capacidade productiva, polo seu poderío económico e tal. Eu creo que ainda non superamos esa fase, que o tema, en todo caso, o tema bélico e o tema económico son parellos, e van da man.
o ideal sería que chegásemos a construir unha civilización que justamente eses valores que foron os dominantes desde que temos memoria fosen secundarios, non? Estaría ben. Esta tamén é unha utopía, pero estaría ben. E a literatura, eu por eso creo, non só eu, todo o mundo que lle gusta a literatura, eu creo que é o que nos dá. Non nos fala, aínda que o tema poidera ter que ver, non nos fala de ese afán de superación, de dominio do máis forte sobre o máis débil, non, e perdonademe a comparación, volvemos á fábula do lobo e o raposo. O raposo ten que superar ao lobo con inteligencia, con astucia, e moitas veces ata con trampas, é dicir, non sería o cidadán perfecto, chamémoslle así, non? Igual é o que aparca en dobre fila ou diante do garaxe de alguén que ten que sair. É dicir, é raposeiro, pero ás veces, se o que tes en fronte é violencia, son armas, non hai capacidade nin lugar para a discusión en outros termos, pois haberá que ser un pouco astuto, haberá que ser raposo, non? Para sair da situación. Fume de Xito, xa me dou conta, Enrique, fume moi lonxe, pero creo que a xente do común precisamos esa literatura polo menos para autoconvencernos de que non necesariamente o poder absoluto económico ou bélico nos vai condicionar radicalmente a vida, porque se eso o cremos desde que temos un mínimo do que se chama sentido común, xa nos rendiríamos, xa non faríamos, xa non viviríamos en definitiva, non? Seríamos, eu que sei, vexetais, seres pouco menos que entregados a un animal que está en disposición de obedecer ao amo e punto, non? Nestes contos todo é maxia, fantasía, encantamentos. Tamén é un pouco como os contos populares galegos, só que noutro contexto, non é así? Sí, claro. Este esquema, chamémoslle xa vos digo que tampouco eu quero marear hoxe a audiencia coas funcións de Vladimir Prov, as 31 funcións clásicas que el descubriu nos contos maravillosos rusos, pero é un esquema base sobre e ese esquema base que se siga reproducindo é o que nos indica que non cambiamos moito, que seguimos tratando de buscar significado a unha vida moi parecida a dos tempos dos exicios ao noso tempo, non? As carencias, a necesidade, a orfandade, a loita, a pelexa, o disfrute. Logo, igual habería que explicarlle a moita xente que ten certos prexuízos con que se aparece un rei, unha raíña, un príncipe, unha princesa, que o entenda en clave simbólica, que non estamos falando de monarquías. Estes contos son moi anteriores ao concepto de monarquía moderno. Non estamos falando da continuidade dunha monarquía, sexa parlamentaria ou sexa absolutista. Non falamos deso. Falamos de arquetipos, de personaxes arquetípicos e que teñen unha función exclusivamente simbólica. Eu supoño que se desapareceran as monarquías do mundo, dentro de 100 ou 200 anos, eses personaxes non serían príncipes, princesas, reis ou raíñas, pero serían algo que representa o home adulto, a muller adulta, a rapaza adolescente, etcétera. Non, esa é a función que teñen, non é outra. Pero somos, no esencial, somos idénticos. Volvo un pouco ao que dixemos antes, non? Queremos saber que somos, de onde vimos e a onde imos. Preocúpanos moitísimo o que vai pasar despois da morte, non? Daí esa mitoloxía. Hai un dos contos que non me acordo cal é o título, pero que acaba dunha forma, pode ser falaba o príncipe de Xito, precisamente, que dá conta dunha maldición e que se vai confirmando a maldición, é dicir, vai morrer por cobra ou por, cobra o dragón que é o mesmo, ou por
Bueno, ao final queda un can, non me acordo cal é o outro animal. E o crocodilo tamén. Efectivamente, crocodilo, dragón e can, non? E non sei se, eu se non recordo mal, a maldición vaise cumprindo por unha circunstancia ou por outra, incluído o can, non? Que a pesar de ser un animal fiel ao protagonista, pois colle medo, que é lóxico, e ladra inoportunamente, e o que fai é destapar onde está escondido o príncipe, non? E non sei se vos acordades, eso sí que o teño claro, non? É un final abrupto, pero interesantísimo. É dicir, cúmprese a profecía, todo ata o último detalle, incluído a traición, ou chamémoslle traición, pero bueno, digamos que o despiste do campo, a delatar e tal. Entón, os deuses reflexionan e din, carai, que mala pata, non? Cumplíronse todas as profecías. Vamoslle dar outra oportunidade. É un final de 3 liñas. Bueno, pois eu me parece que non se pode expresar mellor cal é a intención, non? Bueno, sí, hai deuses cabróns, hai deuses malvados que condenan, que profetizan, que insisten en que se cumpra, non? Pero aínda así, ainda a quedar un deus que diga, bueno, home, por favor, pois tivo mala sorte, dalle outra oportunidade na vida. A mí me parece fantástico ese final. De feito, teño aquí e di, o destino cumpriuse, agora merecen unha gran recompensa. Nada impide que volvan á vida. E inmediatamente volveron os 3 á vida, o príncipe, a muller e o can. Bueno, desde o punto de vista literario, cumpre a función do imprevisto, que probablemente sexa o mellor final posible, pero por outro lado, é dicir, bueno, se dependes dos deuses, malo será que non haxa un que, a pesar de todo, che bote unha man. A mí me parece fantástico. Sí. Un pouco enlazando coa pregunta que fixo Esther, tamén é unha constante destes contos que os animais e mesmo as plantas falen, actúen con vontade, diríase que os impregna un certo animismo non tan distante dos contos tradicionais galegos, non si? Ves, sí, aí é onde seguramente sí que hai certos cambios. Hoxe en día costanos moito traballo aceptar, home, depende en que contexto, claro, se é no contexto da fábula non temos problema, pero se é no contexto do espazo, do maravilloso, costanos aceptar que interveñen outros seres que non son, digamos, os típicos asociados ao mundo humano, non? Mais alá dos monstros, dos deuses e de todo eso, non? E aquí nos contos exicios teñen un papel fundamental, e non só as plantas e os animais, incluso as augas, e tamén os lugares. Estou recordando o Val da Acacia, por exemplo, é dicir, lugares que, claro, aí hoxe igual falábamos do paraíso, do limbo, do inferno, non sei, é dicir, teríamos da illa das illas dos Benaventurados, da illa de San Brandán, é dicir, temos outra terminoloxía. O mundo occidental foi xenerando outros lugares do imaginario, non? E eses lugares, claro, son os lugares da cultura, digamos, daquel momento, en un contexto mítico religioso que tiña que ver con aquel tempo. Pero, en definitiva, a natureza é a que actúa sobre o ser humano. E os contos, en xeral, os ordinarios ou maravillosos, como se chaman, teñen moi presente este conto que vos comentaba eu aí un momentiño do señor da Pontenova, ten un papel protagonista fundamental, unha ánima dun morto que se chama como personaxe arquetípico o morto agradecido. Agradecido por qué? Porque morrera, ninguén o quería enterrar porque costaban uns cartos e ninguén quería pagalos, e un dos protagonistas ten 4 perras e decide gastalas enterrando o corpo desa persoa, non? Bueno, pois no momento clave da desenvolvemento da trama, ese morto agradecido vai ser o que lle vai dar a solución definitiva, non? É dicir, vendo outro mundo a darlle o consello preciso
para non morrer no intento. Todo conta, a vida deste lado, a do outro lado, as crenzas e todo o que hai alrededor. Nestes tempos valoramos moito máis o prazer de viaxar, e máis se é o prazer de viaxar a un universo tan exuberante como destas historias. Nelas, nas historias do Antigo Exipcio, polo menos nas que ti recolles no libro, abondan as viaxes, os cambios de lugar. Por que pensas que as viaxes nos fascinan tanto desde antigo? Porque é darlle gusto as interrogantes, é dicir, a curiosidade. Eu creo que a componente fundamental do ser humano é a curiosidade. Vamos a ver, a min me parece o valor fundamental do ser humano. Haberá quen non ten curiosidade, e, bueno, pois terá outro tipo de vida. Pero a mí me parece que sin curiosidade non hai nada, non existe. E a curiosidade exprésase lendo, buscando satisfacer preguntas, interrogantes, e tamén se expresa indo ver que hai máis alá da porta da casa, da rúa, da cidade, da vila, da aldea, non? A viaxe é, se reparades un pouquiño na literatura, digamos, chamémoslle trascendental, a da búsqueda das explicacións, o espiritual da vida, sempre hai viaxe, sempre hai que ir a un máis alá. No mundo occidental asóciase no noso mundo, vamos, a cultura nosa, asóciase a buscar no occidente ese outro mundo, ese paraíso, etc., etc., pero sempre hai viaxe. Sen viaxe non hai case nada. Incluso, se me permitides comentalo brevemente, ou sobre todo os que nacemos en aldeas ou núcleos rurais pequenos, onde hai ao lado, pois, desde un pozo profundo ata un castro, as lendas levante sempre a trascender o superficial. Os mouros viven debaixo do castro, o tesouro inaccesible está no Sochán, os túneles van por debaixo da terra, o pozo do río de Turno, alguén caeu unha vez e non volveu, é dicir, desapareceu para sempre. En definitiva, simbólicamente, foise ao máis alá, non? Viaxou. A viaxe é a curiosidade, é o símbolo da curiosidade. En Galicia temos moita tradición de contos populares. Pensas que a tradición oral sigue a ser un tema atractivo para o público hoxe en día? A comunicación oral, sí. De feito, eu estou me dando conta estes días que levamos mese algo na casa, que a pesar de que traballo desde a casa, falo, non estaría ben facer unha estadística, non? Pero falo por teléfono, por WhatsApp, por Facebook, é dicir, por toda a tecnoloxía posible que teño ao redor, falo máis que nunca con xente de fora. Unha é por obrigación, traballo, pero outro é por saber como está a familia, ou como están os amigos, outro é porque te intercambias non sei que historia, etc. Pero precisamos a comunicación oral, o de menos é se hai, como estamos agora ou non, uns aparatos, pero estamos falando, que é o que importa realmente, non? Non os podemos tocar, non podemos ir tomar un café despois de falar aquí, porque estamos distantes físicamente, pero estamos falando. Entón, a comunicación oral eu creo que vai coa condición humana, non vai desaparecer. Outra cousa é confundir que os temas tradicionais sigan tendo interese. E probablemente, pero esta é unha constante, e tamén ás veces costa traballo explicalo, a dicir que a tradición é aquelo que tan actual que se non ten función no presente esquecémolo, non nos acordamos dos contos, ou cada vez menos, das historias de mouras cos seus tesouros nos castros, por moitas razóns, sería longo de explicar, pero fundamentalmente porque non significan casi nada, porque aspirar ao tesouro do castro superámoslo xogando a lotería, por exemplo. Non sei se me entendedes, é dicir,
Os temas son outros, as circunstancias son outras, pero a literatura de tradición oral, bueno, se seguides mínimamente o que está circulando polas redes, bulos, rumores, bueno, digamos que literatura elaborada a propósito para provocar algo, para faltar ya alguén, para poñer en ridículo a non sei que, este tipo de situacións, de epidemias, deronse moitas veces na historia da que temos memoria documental, probablemente se deron desde que existe vida, e sempre xeraron, e falamos agora evidentemente da que se pode documentar, unha literatura de defensa, ou atacar aos xudeos porque se supoñía que causaran a peste bubónica, por exemplo, ou atacar aos xudeos, depende en que contextos e en que lugares, porque eles eran os causantes de botar porquería nas augas para que causaran mal. Bueno, en definitiva, que non me quero enrollar por aí. Estamos consumindo outra literatura, outra creatividade, que se ten función social, ten circulación. E no momento en que non ten sentido, contar a historia do lobo e o raposo que foron á roza, e o raposo mexoulle na barriga ao lobo para botarlle a culpa de que comera manteiga, hoxe non ten nin pa un chaval, que non sabe nin que é manteiga, nin que é roza, nin que se cultivaban nos montes o trigo e o centeo, etc. É dicir, habría que explicarlle tanto que decimos, non lle conto, pa que? Non o vai entender. Eu entendo que vai por aí, pero sí que seguimos transmitindo historias por vía oral. Necesitamos contar historias e escoitalas, as dúas cousas. Estes 5 contiños absolutamente deliciosos adoitan envolver algunha ensinanza ou advertencia para os lectores. Pensas que a literatura debe ter algunha utilidade, por chamala así, ou abonda con que sexa fermosa? Bueno, a literatura naceu para ter unha función. Outra cousa é que no século XX, século XXI, de feito así se xere máis literatura que a que tería esa función, porque esa función están cumprindo outros moitos ámbitos, o ensino, por exemplo, o tema da televisión, o tema das redes, entran con documentais, con material de todo tipo que está cubrindo, digamos, a parte didáctica e a pedagóxica, ben ou mal, dos individuos actuais, non? Entón a literatura, digamos que deixou á marxe esa función que era a principal históricamente e pasou a ocupar unha máis de lecer, máis de recrear, máis de ficcionar situacións posibles, en definitiva, máis entretemento que outra cousa, non? Pero a literatura tradicional tiña unha función claramente didáctica, didáctico-simbólica, as dúas cousas. Tamén é certo que perdemos a capacidade de interpretar esa simboloxía, entonces esa literatura, hoxe en día ti escoitas a un rapaz, falo dun rapaz adolescente, crer nun relato destes dunha lenda urbana, non? Do coche sen luces que vai por aí que atropella a xente ou que mata ou que tal e non sei que, e o rapaz, aínda que lle dá credibilidade no sentido de que pode pasar, realmente, digamos que vive nun medio no que eso non o asusta, non o condiciona, porque sabe que a policía vai actuar, sabe cousas, non? En definitiva, que esa función vai desaparecendo. A función, digamos, didáctica, chamémoslle así. As bodas, o cultivo do viño, a guerra son temas presentes en todo o mundo nos contos de tradición oral. Antonio Reigosa incorpora a cultura galega, o xeito de ver algúns deses asuntos universais desde a perspectiva do antigo Exipto. Esther, Andrés, Antonio, moitas grazas. Grazas a vos. A vos. Aperta.